Empezamos. Vos non veñen máis? Bueno, pois empezamos. Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo a sesión ordinaria do Pleno correspondente ao luns 22 de decembro de 2025. Señor secretario, ten a palabra. Hola, boa tarde a todos e todos. O primeiro punto do orden do día é a aprobación se procede do borrador da acta de sesión anterior. Dase para aprobar. A segunda é dar conta dos decretos da alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. E o terceiro, a aprobación das modificacións realizadas no proxecto a requerimento dos servicios técnicos municipais a reforma do parque infantil do Pasatempo. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Sí, brevemente, estamos ante unha corrección solicitada pola Deputación Provincial da Coruña en base a un proxecto que foi aprobado por este Pleno no momento en que acordamos solicitar unha subvención nominativa da Deputación Provincial da Coruña por importe de 240.000 euros para levar a cabo un proxecto de mellora no parque infantil do Pasatempo por importe total de 300.000 euros. Así o Concello achegaba 60.000 euros, que é o 20% do total, e a Deputación Provincial da Coruña 240.000 euros. Logo desa aprobación plenaria, o proxecto e a solicitude foi remitida á Deputación e o Servicio de Asistencia a Municipios fixo a supervisión técnica do proxecto. O devandito proxecto redactado por parte do Concello pois ten tres eivas. Unha delas é a clasificación do contratista, posto que non se axusta a normativa da Lei de Contratos en función do importe da obra. Os prezos da man de obra estaban por debaixo do convenio colectivo en vixencia e aparecían reiteradas referencias a marcas comerciais e, polo tanto, non se pode recoller nun proxecto estas cuestións, senón que hai que facer recoller características técnicas efectivamente en base ás necesidades e aos intereses do Concello, pero evidentemente sin facer referencia a marcas comerciais. Polo tanto, para poder levar a cabo esta renovación deses xogos que datan xa do ano 90 e que están instalados, dos anos 90, perdón, e que están instalados no Parque do Pasatempo para tratar de eliminar a accesibilidade e a seguridade no parque e, polo tanto, para poder contar con esta subvención da Deputación Provincial da Coruña, pois tiñamos que aprobar o proxecto modificado tendo en conta as cuestións que se pon de manifesto no informe de asistencia a municipios da Deputación. Polo tanto, o que se propón é prestar aprobación ás seguintes modificacións realizadas no proxecto a reforma do Parque Infantil do Pasatempo a requerimento dos servicios técnicos provinciais. Primeiro, a memoria a clasificación do contratista proposta a efectos de xustificar a solvencia técnica da empresa será Grupo G, Viais e Pistas, subgrupo 6 de obras viais sen cualificación específica, categoría 2, cuantía superior a 150.000 euros e inferior ou igual a 360.000 euros, os cadros de prezos de man de obra dataranse o convenio colectivo para o sector da construcción da Coruña 2002-2026, Boletín Oficial da Provincia número 136 do 18 de 7 de 2023 e no tocante a referencias ás marcas comerciais elimínanse todas as referencias a marcas comerciais segundo establece o artigo 126.6 da Lei de Contratos do Sector Públicos nos documentos que integran o proxecto na memoria, planos, prezos e orzamentos e segundo notificarlle este acordo da Deputación Provincial da Coruña e comunicarlle os efectos municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. En resumo, adaptar os pregos aos requerimentos, o proxecto aos requerimentos técnicos realizados dende a Deputación Provincial da Coruña. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Gracias, señor alcaldesa, e buenas noches a todos e a todas. Unha vez adaptado o proxecto aos requerimentos técnicos, non queda, por nuestra parte, outra cosa que votar a favor. Nada máis. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, boa noite a todas. Pois é o mismo, é dicir, é unha adaptación ao que a normativa manda, con lo cual é importante non perder este tipo de subvencións, xa que son moi necesarias porque os xogos dese parque sí que é verdad que están moi anticuados e nada, simplemente facer o chascarrillo sobre, pois eso, o de pagarlle aos empregados conforme manda o convenio, é o mínimo que poden facer. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceira popular. Gracias, señora alcaldesa, e moi boa noite a todos e a todas. Ben, pois na mesma liña, trátase de, dunha adaptación que
por temas técnicos e, polo tanto, evidentemente, ten o noso apoio e máis nada. Moitas grazas. Algo que engadir? Nada, simplemente aclarar que o erro que se detecta no convenio colectivo a aplicar evidentemente non é unha decisión política nin foi unha decisión técnica, simplemente foi o equipo redactor do proxecto a hora de elaboralo a base de datos da que tirou o Presto, o programa informático para levar a cabo este tipo de proxectos, pois o tiñan sin actualizar a normativa vixente no convenio colectivo da construción da provincia da Coruña. Non é unha decisión que se optar ni moito menos, todo o contrario. Ben, algo que engadir algún grupo? Pois entendo que se aproba por unanimidade, sí. Señor secretario, aprobámosse por unanimidade, pasamos ao punto seguinte. Que punto cuarto, proposta de delegación competencias, inspección ICIO e taxa urbanística. Voceiro do Grupo de Goberno. Ben, pois a proposta que traemos hoxe a pleno é unha proposta de carácter administrativo, pero entendemos que de gran relevancia para o funcionamento da Facenda Municipal do noso Concello. Dende o ano 2024 é posible que os concellos deleguemos na Deputación Provincial da Coruña as competencias de inspección e recadación do imposto sobre construcións, instalacións e obras, así como da taxa urbanística vinculada ás licencias de obra ou as declaracións responsables. O que a recadación xa está delegada a día de hoxe, pero non así a inspección da propia recadación. Polo tanto, entendemos que estamos ante un aspecto positivo para a Facenda Municipal, posto que todo o que se poida facer para mellorar a recadación é necesario para as arcas municipais e, sobre todo, cando que se trata é de que sea máis eficiente e máis eficaz, que non queden liquidacións e impostos sin cobrar por non poder levar a cabo unha inspección, posto que os medios humanos e técnicos cos que contamos no Concello pois son os que son totalmente limitados e a Deputación Provincial da Coruña así dispón de un cadro de persoal suficiente para dar solución aos concellos da provincia que son en equivalencia en tamaño e en poboación ao noso e que de forma autónoma non podemos levar a cabo este tipo de inspeccións. Vemos que os informes de Tesourería da Secretaría Municipal son claros. O Departamento de Tesourería e de Urbanismo Municipal din que carecen de persoal e de recursos suficientes para realizar este tipo de inspeccións. Esta delegación incluiría tamén a potestade sancionadora, o que reforza a capacidade da resposta fronte ás infraccións e, como decía, pois esta decisión supón varias vantaxes para o noso Concello: a eficiencia administrativa, a seguridade xurídica, a suficiencia financiera ou a estabilidade orzamentaria. Polo tanto, xa paso da lectura aos acordos que se propoñen, que son os seguintes: delegar na Deputación Provincial da Coruña a inspección do imposto sobre construcións, instalacións e obras, ICIO, así como da taxa por licencia das obras ou actuacións urbanísticas e pola realización das actividades administrativas de control nos supostos nos que a exixencia da licencia fose sustituída pola presentación de declaración responsable ou comunicación previa, a recadación voluntaria e executiva das liquidacións derivadas das actuacións inspectoras e o exercicio da potestade sancionadora das infraccións que se puderan derivar dos devanditos procedementos e, segundo, someter o expediente a información pública mediante un anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia, no tabuleiro de edictos da Corporación, durante 30 días a contar desde o día seguinte da inserción do anuncio no Boletín Oficial da Provincia, prazo durante o cal os interesados e as interesadas poderán examinar o expediente e presentar cantas alegacións estimen oportunas ao mesmo. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas, concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Creemos que é lógico este trámite, como outras muchas tasas que ya están delegadas á Diputación, por lo cual, nuestro voto non cabe duda que é favorable. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas e moi boa noite a todas. Ben, como xa dicía o voceiro do equipo de goberno, xa son outras as taxas que temos delegadas ao cobro na Deputación, como coñecido como imposto de circulación. Neste caso, ademais, temos dous informes que avalan a proposta que se nos trae, que é un informe de Secretaría Municipal e un informe do Departamento de Urbanismo, que inciden nesa falta de persoal, de recursos técnicos e humanos
dentro da institución municipal e como esta delegación do cobro e da inspección axilizaría e melloraría estes trámites. Por tanto, desde o noso punto de vista non temos máis que dicir, estamos a favor da proposta, porque a Deputación da Coruña si conta con eses medios humanos e técnicos para desenvolver con maior premura e dilixencia o que hoxe se nos propón. O noso voto será favorable. Grazas. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois na mesma liña que o manifestado aquí, xa decía o voceiro do Grupo de Goberno que era unha medida que importante, non? No ámbito da eficacia e tamén da eficiencia e, polo tanto, bueno, pois non é a primeira vez que os servizos técnicos municipais pois plasman, non? Nalgún informe pois a necesidade, non, de máis persoal e, bueno, pois apelando a esa eficiencia e esa eficacia, bueno, pois a posibilidade de que a Deputación se encargue dese traballo, pois evidentemente é algo positivo e, polo tanto, o noso voto tamén será positivo. Gracias. Moitas grazas. Algo que engadir? Nada, simplemente agradecer o voto favorable de todos os grupos como así o manifestaron e esperar e así entendemos de que esta delegación de competencias vai a ser beneficiosa para o noso Concello dende o punto de vista cualitativo e dende o punto de vista cuantitativo. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Algo que engadir? Ben, pois, señor secretario, enténdese tamén que se aproba por unanimidade este punto. Pasamos ao punto seguinte. Que o punto quinto, aprobar a participación no POS Plus adicional 1/2025 POS social. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, moitas grazas. Recentemente a Diputación Provincial da Coruña aprobou no seu pleno as bases do POS Plus para o ano 2026. O noso Concello, dentro do POS adicional 1/2026, que está destinado para os servicios sociais extraordinarios, pois en base a esos criterios obxectivos de reparto se nos otorgan por parte da Deputación Provincial da Coruña un total de 80.775,73 euros. A liña que estamos a seguir no noso Concello e en base ás necesidades que a alcaldesa como responsable da área de servicios sociais xunto ao equipo técnico das traballadoras e dos traballadores do departamento pois entenden que destinar esta axuda da Deputación Provincial para a ampliación das partidas municipais de axudas de emerxencia da necesidade social dende o punto de vista dos gastos derivados da vivenda habitual das persoas que cumpren as bases deste tipo de axudas, pois desgraciadamente están tendo moita necesidade, non? Están sendo ben recibidas polo precio da vivenda e pola situación na que se encontran esas familias, esos veciños e esas veciñas. Polo tanto, a aposta do grupo de goberno pois é clara, é contundente e vai na liña que estábamos a falar e na que vivimos traballando dende fai unhos anos, que é destinar íntegramente estas cuestións para este tipo de gastos, para este tipo de axudas e así aportar o noso grao de area no día a día da economía familiar desos veciños e desas veciñas. Por lo tanto, a proposta que facemos é participar no Plan Provincial de Competencias, Obras e Servicios de Competencia Municipal POS Adicional 1/2026 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios, aceptando a totalidade das bases e solicitar a ampliación da achega provincial consignada, segundo se indica no expediente, é dicir, destinar esos máis de 80.000 euros a sufragar gastos do uso da vivenda habitual, como son gastos de alugueiro, de mantemento, de electricidade, de auga, etc. Comprometerse a facer constar a colaboración da Deputación Provincial da Coruña en toda a información audiovisual que se fagan das actividades ou investimentos financiados, así como no seu caso sociais, e facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente expediente. Nesta primeira intervención nada máis que engadir. Grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Moi breve. Vemos moi razonable se dedique este POS social a sufragar os gastos da vivenda habitual, por lo cual, nuestro voto es favorable, por supuesto.
Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Nada, simplemente queríamos puntualizar, pois eso, que a Deputación foi a única que sacou unha liña de axudas específica para os servicios sociais post-pandemia e que se siguen mantendo, que é unha cousa que é de moito agradecer, polo que decía o concelleiro, hai moita xente que necesita este tipo de axudas. O informe de servicios sociais é favorable, con lo cual entendemos que non deberíamos de poñer ningunha pega, e o único que nos gustaría saber é se se pode saber aproximadamente canta é a xente que opta a este tipo de axudas. Nada máis, o noso voto vai ser favorable. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Gracias, señor alcalde. Saben, pois, na mesma liña que en anteriores ocasións, porque, como explicado o voceiro do Grupo de Goberno, non é a primeira vez que se adica o postsocial pois, a este tipo de axudas que consideramos evidentemente pois, importantísimas e moi necesarias para sufragar pois, esos gastos bueno, pois, de primeira necesidade. Non? Pois, na mesma liña que fixemos pois, o ano pasado, o noso voto vai a ser favorable. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Sí, brevemente, isto por poñer en valor este tipo de axudas por parte de outras administracións, neste caso da Deputación Provincial da Coruña, que non só financia dentro dos servicios sociais esta liña de axudas, sino todos os servicios sociais concertados. A maiores, poñer de manifesto que é un programa que está tendo bastante participación, desgraciadamente, porque a necesidade é alta e nun exercicio de transparencia, efectivamente, xa tiña os deberes tamén preparados, porque sabía que era pregunta de examen, pero ainda que non caera, houbo 109 solicitudes no ano 2025, das cales 84 foron atendidas, producíronse 2 renuncias por parte das persoas solicitantes e houbo 23 rexeitadas. Rexeitadas porque non cumprían cas bases da convocatoria, especialmente por non estar en situación de vulnerabilidade económica dentro dos parámetros legais ou porque se daban débedas con outras administracións. Esos foron os menores casos, en 2 concretamente, pero maioritariamente, é dicir, esos 21 restantes foron por non cumprir cas bases dende o punto de vista dos baremos establecidos pola normativa de non encontrarse a unidade familiar en vulnerabilidade económica. Concelleiro non escrito, voceira nacionalista, voceira popular. Ben, pois, señor secretario, enténdese que tamén este punto se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. Que é o punto sexto, moción do BNG sobre a falta de persoal docente no CEIP Francisco Vales Villamarín. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Estou preparada. Ténenme que dar vostedes un segundo. Ten o tempo que necesito. Son rápidos. A oferta educativa pública no Concello de Betanzos a respecto do ensino infantil, primario, secundario e posobrigatorio articúlase ao redor do CEIP Francisco Vales Villamarín, o IES Francisco Aguiar e o IES As Mariñas. No que fai referencia á oferta de educación infantil e primaria, o Vales Villamarín atende alrededor de 900 alumnos e alumnas, algo menos, o que o converte nun dos maiores centros educativos de Galiza. Coa construción do edificio que se atopa carón do Centro de Saúde, prometeuse a creación dun novo CEIP, mas esta promesa nunca se materializou. Este edificio pasou a ser unha dependencia máis do Vales, malia que o BNG segue a enmendar ano tras ano os orzamentos da Xunta de Galiza para que se cree o prometido segundo CEIP en Betanzos. No BNG de Betanzos temos denunciado no pasado as necesidades infraestruturais dos 3 centros educativos públicos de Betanzos. Unhas necesidades que, en boa medida, seguen sen solución por parte da Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades a día de hoxe, posto que só se solucionaron, e en parte, as deficiencias do Vales. Porén, as necesidades infraestruturais non son as únicas, nin as máis problemáticas nos centros de ensino betanceiros, ou careceren de persoal necesario para prestar o seu servizo nunhas condicións mínimamente dignas. Esta situación, que se repite ao longo da grande maioría dos centros de ensino públicos do territorio galego, leva producíndose desde os últimos anos e agrávase curso tras curso. No CEIP Vales Villamarín, o aumento do alumnado con necesidades de apoio educativo fai que o profesorado titor e o profesorado de pedagogía terapéutica se vexan desbordados, quedando alumnados con dislalias ou discalculias sen atender. Así mesmo, o alumnado con discapacidades veu reducidas as horas de atención con que contaban en cursos pasados.
Esta situación mesmo levou a comunidade educativa a se manifestar o pasado 29 de novembro para exixirlle á Consellería que cubra as dúas prazas de pedagogía terapéutica, a praza de audición e linguaxe e as prazas de reforzo de primaria que son necesarias para atender dignamente ao alumnado. No BNG estamos fondamente preocupadas por estes recortes, uns recortes que se centran ademais no elo máis feble da comunidade educativa, o alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. E por todo isto traemos a este pleno o debate e aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar a Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades a que reverta a reducción do cadro de persoal do CEI Francisco Vales Villamarín e dote o centro das dúas prazas de PT, da praza de AL e das prazas de primaria que foron solicitadas ao centro. En segundo lugar, instar a Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades a que dote de todo o persoal necesario aos centros públicos do Concello de Betanzos para que estes poidan desenvolver de maneira axeitada o seu labor de ensino-aprendizaxe e para que poidan atender ao alumnado con necesidades específicas de apoio educativo de forma adecuada. En terceiro lugar, facultar a Alcaldía, a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Alcaldesa, es un asunto que ya se trajo varias veces a este pleno y entendemos que es necesario cubrir todas las necesidades de alumbrado. Nosotros estamos al lado de las familias y por lo cual nuestro voto, por supuesto, será favorable. Nada más. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, sí, é certo que xa se trouxo en diferentes ocasións, se non recordo mal, o curso pasado tamén se trouxo estas peticións tanto de PT como de AL. Sin entrar na oportunidade ou no dereito evidente que poden ter as familias, a comunidade educativa para manifestarse, para estar en acordo ou en desacordo ca forma de proceder da Consellería de Educación, nos pola información que temos, que ademais creo que é pública porque a Consellería emitiu unha nota de prensa con respecto a este asunto, onde se di que o catálogo cúmplese, que decir que os profesores non só están adaptados ás necesidades por catálogo do centro educativo, senón que se vai por enriba, é dicir, que é superior ao catálogo, que co profesorado que hai incluso podería atenderse a 100 e pico, non recordo exactamente, 150, creo que eran, ou preto de 150 alumnos e alumnas máis, e polo tanto, nos entendemos que estas decisións trátanse ou tómanse dunha forma técnica que ademais mudou este ano con respecto aos anos anteriores. Como sabrán, nos cursos anteriores o que se facía era que a Inspección Educativa, o propio centro, a Inspección Educativa, emitían sendos informes, en base a eso se repartía o profesorado de atención ao alumnado con necesidades educativas especiais. Este curso se incorpora para dotar de maior transparencia ao proceso, un comité alleo, digamos, á Consellería, precisamente, que é o que decide, un pouco cal é a necesidade de cada centro educativo en función dos informes e do alumnado con necesidades educativas especiais. Polo tanto, insistindo en que nos non imos a cuestionar o dereito lóxico e lícito que ten tanto as familias como a comunidade educativa a solicitar máis profesorado, pero, claro, non se pode ir en contra da normativa que existe agora mesmo. Xa o falamos máis veces, haberá que cambiar o catálogo, pero co catálogo que hai é así. E, polo tanto, o noso voto igualmente vai a ser de abstención, máis nada. Moitas grazas. Delegado de Educación, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, desde o Grupo Municipal Socialista de Betanzos queremos deixar claro que desde o primeiro momento o noso apoio firme a todas aquelas reivindicacións da comunidade educativa do CEI Francisco Vales Villamarín. O que está a suceder neste centro non é novo nin excepcional, é unha situación que se repite ano tras ano, curso tras curso, e ante a pasividade da Consellería de Educación e, por tanto, da Xunta de Galicia. Falamos dun centro con alrededor de 900 alumnos, que, por certo, cada curso menos por esas políticas
privatizadoras do Partido Popular, un dos máis grandes de Galicia, e que funciona grazas ao esforzo do profesorado e da dirección, pero que non conta con recursos humanos necesarios para garantir unha atención educativa digna, especialmente ao alumnado con maiores necesidades. Desde o Grupo Municipal Socialista, tamén desde o Parlamento de Galicia, levamos tempo advertindo desta situación. Nin unha, nin dúas, nin tres, nin catro, senón innumerables veces que xa acudimos a vostedes, tanto aquí como no Parlamento de Galicia, transmitindo esta situación. Como dicía, fixémolo no Concello de Betanzos e tamén fixémolo ante a Xunta de Galicia. Advertimos, propuxemos e reclamamos solucións. E con todos chegamos a finais de decembro coa mesma realidade de sempre. Hai 3 meses, neste mesmo pleno, ante unha moción do Bloque Nacionalista Galego, escoitamos explicacións que pedían paciencia, que falaban de adaptación, de tempos necesarios, ao inicio do curso, e hoxe estamos a 22 de decembro. E o certo é que esas explicacións xa non serven, porque a realidade, outra vez, é moi clara. Non houve planificación, non houve vontade política e, por tanto, non hai resposta. E non unha resposta que teña que dar este goberno municipal, nin ao Bloque Nacionalista Galego, nin a este pleno, senón a ciudadanía, que nos fai 3-4 días e apenas aos principios do mes de decembro manifestaron reivindicando estas necesidades nas que este grupo municipal e que tamén estaba o Bloque Nacionalista Galego reclamábamos, pero non unha cuestión do mes de decembro, senón unha cuestión que xa adiantamos no mes de agosto e que vostedes nos decían onde ides. Tempo, paciencia, que está empezando o curso. Pero claro, o Partido Popular, que ese o de sempre, que di estar con Betanzos, é o que fai o de sempre. A verdade é o que fai o de sempre. Estar coa Xunta de Galicia, coa Consellería de Educación, defendendo no Parlamento o indefendible e non coa realidade de Betanzos. A realidade de Betanzos é que a día de hoxe é que na semana pasada había non só pais e nais, nin alumnos, nin alumnas, senón profesores e profesoras reivindicando algo que é xusto. E que vostedes miran de lado, como sempre. Que é o que fan? Mirar de lado. Pero eso sí, mañán fan un rebacheo na estrada de Oza dos Ríos e fan unha foto ali. Vamos. Eso sí, ao día seguinte veñen aquí e critican o mesmo rebacheo malo admitido por este goberno que se fixo na carreteira que había a Belouzás. O mesmo rebacheo, tan malo como que fixo a Deputación Provincial e que nós reivindicamos ante a Deputación Provincial que non é correcto e que vostedes defenden. Eso sí, de paso, sacan unha foto ali dicindo que a captación de agua está mal protexida por parte deste goberno local, cando ben saben que compete, pois en este caso a empresa que ten que xestionar o servizo de abastecemento de auga, que é Viaco. Por tanto, sí, estou mezclando, porque vostedes mezclan todo, como fan con todas as mocións, cando competen as competencias ou cando non, e, por tanto, neste caso, eu teño que facer o que considere oportuno. Por tanto, como decía, podo seguir. Non é unha charla. No, claro, non é señor charla. voceiro, ten a palabra. Pero bueno, se me ten a palabra. Ten a palabra. Como é continuamente, señora alcaldesa, por parte de algún membro do Grupo Popular, pois me deixo increpado cando interviño, tiña algunha pregunta. Pero bueno, ante todo estamos ante como decía, un Partido Popular que iso, que presume de intervencións menores, obriga
do que teñen que facer da súa administración, tanto pola súa competencia a nivel de infraestructuras, a nivel autonómico, pero que evidentemente, como menciona o Grupo Nacionalista, pois garda silencio ante un problema grave e reiterado como é na educación pública. E isto é especialmente grave porque a súa portavoz de Betanzos, a señora Vázquez, é tamén a portavoz de Educación no Grupo Popular no Parlamento de Galicia, que é a mesma portavoz que neste pleno, como dicía anteriormente, chegou a decir que eso, o que dicía anteriormente, que deixemos traballar, que como que nos estábamos anticipando aos tempos e que éramos uns imprudentes cando reclamábamos que se cubriran as prazas de todos os profesores e profesoras. Estamos, o que dicía antes, a 22 de decembro, aquí seguimos. Deixouse pasar o tempo, pasou setembro, pasou outubro, pasou novembro, estamos en decembre, e o resultado é o deixo. Os mesmos problemas, unha comunidade educativa que se obrigaba a mobilizarse, como dicía, porque ninguén se mobilizou, ninguén respondeu, e cando se ten esa dobre condición, aquí no Parlamento, señora Vázquez, non valen as excusas. Xa non vale pedir paciencia, e sobre todo xa non vale pedir que hai que deixar pasar o tempo. Porque o que está a pedir o Francisco Vales Villamarín, evidentemente, creo que o sabemos todos, non é un privilexio. É o mínimo para poder funcionar con un mínimo de normalidade. Por tanto, son a consecuencia xa de hai moito tempo, non deste curso, senón de hai moitos anos, dunha política xeral non aplicada aquí só en Galicia, senón en todas as comunidades autónomas nas que vostedes gobernan. Sí, claro que sí. De inacción. É unha política de inacción, unha política de deixar morrer a educación pública. Podemos ver en Madrid, moi fácil. Esta mesma mediodía estiven... Bueno, xa están pedindo tempo. Bueno. Pois mire, sí, pois... Que teña empresa ou que? Teña empresa, non? Pídolle a todos os concelleiros que ao concelleiro que ten a palabra, que se centre e remate, e ao resto que non interrumpa. Sabendo claramente que o Partido Popular de Betanzos pouco ten que decir sobre a defensa da educación pública en Betanzos, en este caso do Francisco Vales Villamarín, desde hai un mes nin dous, senón desde hai anos, o noso voto vai a ser a favor da proposta do Bloque Nacionalista Galego. Porque é un xeito que non é cousa, como dicía eu ao inicio desta intervención, de Grupo Municipal nin do Bloque Nacionalista Galego. É que as familias e os centros se reivindican. Por tanto, vostedes fan o que queiran, como sempre, abstéñanse, que é como un voto en contra. Porque vostedes, xa o dixen en varios plenos anteriores, están por encima dos intereses dos veciños de Betanzos. O PP lles pode máis que nada. Punto, nada máis. Gracias. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcaldesa. Eu tamén. Ímonos centrar, ímonos falar do Vales, que para o que viñemos, para debater sobre as necesidades dos nosos centros escolares. Ben, si non é o primeiro ano que traemos unha moción destas características, porque obviamente as problemáticas dos centros educativos de Betanzos no que fai referencia ao persoal non son novas. É unha cuestión que se ven repetindo ao longo dos últimos anos e que se ven acrecentando. De feito, se non me engano, foi en agosto do ano pasado, logo da publicación do concurso de adxudicación de destinos provisionais, que trouxemos unha moción similar. E xusto no debate daquela moción lembro que se prometía aquí sobre o propio... no mesmo momento do pleno, medio PT máis para o Vales Villamarín. É dicir, cando hai intención de cambiar esa adxudicación de profesorado, si se consegue. É dicir, a normativa existe, pero
si se pode variar, cando hai vontade, efectivamente, de facelo, igual o que non hai é vontade. Ben, a diferencia do que tiñamos ano pasado, o que cambia neste contexto é que temos unha resposta en nota de prensa da Consellería de Educación ás reivindicacións das familias e do profesorado do Vales. Unha nota de prensa vergoñenta, en que se indica que o Vales Villamarín non ten ningún tipo de carencias a nivel de persoal, que de feito pode acoller a 145 alumnos máis, é dicir, como se isto se medira por metro cadrado, aquí collennos 1000 alumnos e ala, dá igual as súas características, dá igual as súas necesidades, nós temos praza para estes, e estes podemos atender co persoal co que temos a día de hoxe, independentemente do tipo de necesidades que presenten eses nenos e nenas, porque lembro, non estamos a falar de trapos nin de ratiños, falamos de nenos e de nenas, con necesidades moi acuciantes, e a obriga da Consellería de Educación é atender esas necesidades. O que sí sabemos é que o catálogo polo que a Xunta se está a rexer no día de hoxe non está actualizado e, desde logo, non está adaptado á realidade. E non é que non este adaptado á realidade do Vales Villamarín, é que non está adaptado á realidade actual dos centros públicos de Galiza, en que as necesidades se incrementan ano tras ano, en que esa presión sobre o profesorado titor tamén medra, facendo cada vez máis necesaria a presenza de profesorado de PT e profesorado de AL. Nós non creemos o que se tiene esa nota de prensa da Consellería de Educación. Estamos convencidas de que a día de hoxe sí é necesario un maior persoal no Vales Villamarín e baseámonos en 3 argumentos. Argumentos políticos, argumentos docentes e argumentos familiares. No referente aos argumentos políticos, ben, ao longo de todo o país, ao longo de todo o territorio galego, veñanse denunciando problemas similares en todos os centros educativos, sexan de primaria, sexan de secundaria. Por tanto, está claro que se está a desenvolver unha política de infradotación de persoal nos centros educativos públicos. Pasou ano pasado no centro no CEIP Cruz do Sar de Bergondo, no Castro Baixoi de Miño, está pasando este curso no CEIP de Prácticas da Coruña, no CEIP Concepción Arenal da Coruña ou no Valle Inclán de Perillo. Son a nosa contorna. Sen movernos máis de 20 kilómetros. 5 centros educativos que están denunciando de cotío a carencia de medios de persoal. Non é casualidade. É dicir, ese catálogo non está a responder ás necesidades dos centros, e sí, non se poderá ir en contra da normativa, pero podese cambiar, non? Quen ten a potestade para cambiar é a Consellería de Educación. Cambiouse este ano? Pois non solucionou o problema. Necesita unha nova renovación. Que hai un comité alleo que decide, por favor, necesitamos máis datos. Quen é ese comité, en que se basea para tomar este tipo de decisións? Porque non son acertadas. Non se está a responder ás necesidades deses meniños, desas meniñas e das súas familias. Dicía que nos baseamos en 3 argumentos. O primeiro, político. O segundo é o docente. Mire, falolle en primeira persoa. Custa moito sacar á rúa un claustro. Somos inmobilistas, somos pasivos, e custa moito que saiamos á rúa a reivindicar de maneira pública unha carencia. O claustro do Vales Villamarín o xoves e o venres da semana pasada saiu á rúa e dixo de maneira clara que están desbordados, que necesitan persoal. Se o fan é porque o problema é real. Un grupo de profesores non se pon á porta dun centro educativo coas súas caras e a facer ruído se realmente non teñen un problema. E saben cal é o problema? Voulles describir unha aula tipo, unha aula ordinaria de calquera centro deste país. Sempre vai haber un neno cunha discapacidade de máis dun 66%. Pode ser un TEA, pode ser unha parálise cerebral. Por desgraza, en case todas as aulas hai un rapaz ou unha rapaza deste tipo. Haberá un ou dúas máis nenos e nenas cunha discapacidade dun 33%. Pode ser un TDAH, pode ser unha hipoacusia, pode ser outro TEA grau 3. Haberá sempre algún TDA, algún neno con altas capacidades ou algún outro neno con trastornos da lectura, da escrita ou das matemáticas. É dicir, en toda a aula de primaria do primeiro ciclo da ESO vai haber mínimo de 6-7 nenos que necesitan reforzo, algún deles con adaptacións curriculares. Por tanto, 4 PTs e 3 ALs para un centro destas categorías soan moi escasos. Moi escasos. Que se consegue desbordar o profesorado titor e que estes nenos, nin os seus compañeiros, estean sendo atendidos como merecen. E imos ao terceiro argumento, o argumento das familias. Falaron coas familias? Nos escoitámolas. A familias dun neno con TEA que antes tiña atención diaria por persoal de AL ou persoal de PT e que agora pasa a ter 3 horas á semana,
É dicir, 3 días, 1 hora. Antes eran máis de 1 hora ao día. Un neno con TDA e discapacidade que queda sen ningún tipo de atención porque como ata ahora aprobaba, retirámosla. A ver, igual se aprobaba porque a tiña. E porque lle viña ben. Un neno con altas capacidades que non vai ter reforzo de ningún tipo, os nenos con altas capacidades son os grandes desatendidos, porque como teñen capacidade, non chaman a atención. Pois igual temos un sistema educativo un tanto parvo, que desaproveita ese potencial que teñen estes críos por non darles ningún tipo de reforzo. Ou falamos coa familia dunha nena cun trastorno da escrita que vai ter que buscar fora do centro porque xa lle dixeron o teu problema é menor. E fronte ás grandes problemáticas que temos, o da túa nena non vai ter nin media hora. Esa é a realidade do Vales Villamarín, igual que a realidade dos restos dos centros educativos de Betanzos. E si, non nos diganos que o Vales non necesita ningún tipo de docentes a maiores e que a normativa non se pode cambiar. Dígallolo ás familias deses nenos. Porque, miren, o grande reto da educación do futuro, non só en Galiza, en xeral, o grande reto da educación do futuro é a integración e a atención das necesidades educativas especiais. E Galiza non está á altura. Deixa moito que desexar o traballo da Consellería de Educación neste punto. Nada máis. Grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Esperamos que solucionen cuanto antes estas necesidades, pues el alumnado no tiene la culpa de que unas normas pues estén mal confeccionadas o atrasadas. Hay que ponerse al día para en beneficio de todos os alumnos. Nada más. Moitas grazas, voceira popular. Non é nada, gracias. Voceiro socialista. Pois nada, simplemente pues, reivindicar un pouco as palabras da vocera nacionalista. Evidentemente, lamentar que a portavoz do Grupo Popular no Parlamento de Galicia en materia de educación, pois aquí non se manifeste ao respecto. Estamos, como dicía, ante unha das comunidades educativas máis grandes de toda Galicia, con preto de 900 alumnos, pero insistir niso que sorprendente que o Grupo Popular e que vostede que ten conexión directa coa Consellería de Educación pois aquí pois non manifeste pois posibles solucións ou non ante esta casuística moi grave que non é unha casuística puntual sino que é unha casuística actual, real e que coñecendo un pouco pois o día a día da educación, neste caso no Francisco Vales Villamarín, na que pois por cousas directas e indirectas e polo que corresponde a esta concellería, pois traballamos directamente pois prácticamente a diario, vemos a existencia desas necesidades e que haxa unha xunta de Galicia, un goberno galego, unha consellería de educación, pois que non sexa consciente desas problemáticas, non só do presente, pois sobre todo do futuro que veñen e que se están acercando pois ante todos nos. E sobre todo, pois, non ia a decir, pero bueno a decir, pois bueno, creo que nos coñecemos todos, estamos nun concello pequeno, pois ás veces pois leemos as redes sociais, e ver a persoeiras do Grupo Popular ou militantes do Grupo Popular que participan nas listas electorais, decir que minusvalorar esta situación, incluso pois deixala como se fuera marginal, dicindo que antes tiñan frío e que agora piden profesores atacando a manipulación, pois significa moito do que son vostedes, do que son o Partido Popular de Betanzos e todo aquilo que reivindican vostedes na Xunta. Si, non se rían, son militantes do Grupo Popular de Betanzos que participaron na súa lista electoral e que dixeron estes comentarios nas redes sociais. Pois ben, para nós non é unha cuestión puntual, nin de manipulación, sino que é unha cuestión real, que como dicían o Grupo Nacionalista e como tamén manifestamos
Nós na nosa primeira intervención que o día a comunidade escolar, as AMPAs, que se manifestaron con choiva e frío e eran pois máis de 100 de persoas na Praza do Campo, como mencionou a voceira nacionalista, pasados mércores, xoves ou merres, no CEIP Francisco Valles Villamarín, pois toda a comunidade escolar, tanto profesores, nais e pais, pois manifestándose ante esta situación. Por tanto, compartimos a moción, evidentemente, pois, colaboraremos en este sentido coa Xunta, o sea, compartimos o espírito desta moción e, evidentemente, o apoiaremos. Esperemos que a Xunta de Galicia pois escoite pois estas demandas non só aquí en Betanzos, senón en xeral en Betanzos, en toda Galicia, non só agora no presente, senón tamén no futuro. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario, que se someta a votación. Ben. Votos en contra? Ningún. Abstencións? 3. E votos a favor? Ben, pois queda aprobado co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, do concelleiro non adscrito do Grupo Socialista e a abstención do Partido Popular. Punto seguinte. Punto sétimo. Moción do BNG sobre as mudanzas na Lei de Patrimonio de Galicia. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. O próximo mes de maio de 2026 vanse cumprir 10 anos da aprobación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galiza, que nacía coa pretensión de ser a base normativa fundamental na que se recollese o compromiso de Galiza co seu vasto patrimonio cultural e histórico. Non entanto, o texto legal xa viu a luz dunha forma precaria e canto menos mellorable. A lei desvirtuaba a lei precedente, tal e como argumentou o BNG na fase de tramitación parlamentaria. O PP propoñía unha nova lei que desgaleguizaba a legislación galega, desprotexía o patrimonio cultural e representaba unha política de defunción do noso patrimonio cultural. A Lei de Patrimonio foi modificada varias veces e na enésima modificación, a través da Lei de Acompañamento dos Orzamentos para 2026, preténdese unha reforma para mellorar a xestión, axilizar os trámites e reforzar a implicación dos concellos na protección do patrimonio cultural. Na práctica, 10 anos despois, lonxe de ampliar as competencias e a operatividade efectiva por parte da Xunta, o PP foi baleirando a Lei de Patrimonio Cultural de contido, de capacidade executiva e de operativa ao mesmo tempo. Unha das consecuencias desta nova modificación é unha delegación masiva de competencias nos concellos nos ámbitos protexidos do patrimonio cultural, volvendo a sobrecargar co peso de máis competencias impropias, a responsabilidade e a xestión nas administracións locais, que, por outra parte, non teñen capacidades, medios, persoal especializado nin recursos para informar ni actuar no ámbito patrimonial cultural. Isto terá como consecuencia que haxa unha total disparidade de criterios na aplicación da norma nos diferentes concellos da Galiza e a consecuente desprotección do patrimonio de todas as galegas e os galegos. A delegación, como establecía inicialmente a lei, é exclusiva para os concellos que cumpran unha serie de condicións, sobre todo en canto ao persoal técnico suficiente en número e en capacitación, mais a Xunta obvia este tema e obvia estes requisitos. Mais unha vez, os concellos cargarán co peso orzamentario do persoal de asumir unhas competencias que lle son impropias e que se verá afectado, será o noso patrimonio por extensión o conxunto da cidadanía. O proceso de descrédito e baleirado da Lei de Patrimonio Cultural a través da renuncia do Goberno da Xunta á xestión e ás competencias exclusivas que lle son propias agora dá un novo paso coa desprotección do patrimonio cultural galego. Neste contexto, no BNG consideramos que o Concello de Betanzos debe manifestar públicamente o seu rexeitamento a esta modificación desta Lei de Patrimonio de Galiza, ao ser un concello dos máis afectados no conxunto do territorio galego, si temos en conta a nosa riqueza patrimonial e cultural. E por todo o exposto anteriormente, polo que traemos a aprobación deste pleno os seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galiza a retirar a modificación da Lei 5/2016
do Patrimonio Cultural de Galiza que se recolle na Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2026, que nestes días se estivo a tramitar no Parlamento de Galiza, e 2, instar a todas as forzas que compoñen a corporación do Concello de Betanzos a amosar o seu rexeitamento á mencionada moción, a mencionada modificación pola afectación e polas consecuencias que levará para o patrimonio brigantino e para o día a día da xestión municipal. E 3, facultar a alcaldía e concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Alcaldesa, pues consideramos que esta modificación de la Ley de Patrimonio Cultural de Galicia requiere un análisis más detallado de su alcance y consecuencias. Esta moción tiene un claro carácter político y no permite abordar este debate desde una perspectiva técnica. Por este motivo, nos vamos a abstener. Moitas grazas. Voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, a Xunta de Galicia impulsou a modificación de 15 artigos desta Lei de Patrimonio Cultural para permitir, entre outras cousas, que os concellos poidan informar directamente acerca de determinadas cuestións relacionadas co patrimonio cultural. É dicir, o que se pretende é impulsar un cambio para adaptar a lei á realidade actual, para desburocratizar e, o que consideramos máis importante, axilizar os procedementos, reducindo os tempos de agarda, sen que isto supoña rebaixar o nivel de protección do patrimonio cultural. Nos entendemos que esta moción parte dunha argumentación errónea, porque a Xunta de Galicia non vai quedar allea con estas modificacións á protección do patrimonio cultural, nin tampouco pretende endosarlle aos concellos esta responsabilidade para sobrecargalos de máis traballo. Os cambios da lei non falan de imposición, sino falan de opción. É dicir, que aqueles concellos que non lles interese ou que non dispoñan de persoal técnico suficiente ou que pola súa casuística X decidan non informar, poderán continuar, como se viña facendo ou como se ven facendo ata o de agora. Como decía, son unha serie de medidas, primeiro, para adaptar a realidade actual, segundo, para desburocratizar e terceiro, para tratar de axilizar os procedementos. Polo tanto, nós entendemos que non hai que ser alarmistas, tamén hai que ter en conta que todo relativo ao Camiño de Santiago, todo relativo aos bens de interese cultural e todo relativo aos elementos catalogados con protección integral vai a seguir dependendo, lóxicamente, a autorización da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Por lo tanto, serían uns casos determinados os que os concellos poderían informar e resolver. En definitiva, nos entendemos que estes cambios son importantes, que van a supoñer unha mellora sustancial para facer que a lei sexa máis áxil e operativa e, polo tanto, non podemos compartir estas propostas, esta moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego e, polo tanto, o noso voto vai a ser contrario. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro socialista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, no debate anterior, cando o equipo de goberno traía unha proposta que se aprobou por unanimidade por parte deste pleno na que se delegaba na Deputación Provincial da Coruña as competencias en materia de inspección tributaria do imposto do ICIO, falábamos que o Concello non tiña medios humanos nin técnicos para poder levar a cabo este tipo de actuacións de forma solvente, non? Nós e todos os concellos do noso tamaño estamos ante un caso parecido. Os servizos técnicos municipais do Departamento de Urbanístico teñen unha carga de traballo inmensa. Si é certo que a día de hoxe o noso Concello está ao día, tanto en declaracións de obra menor, en declaracións responsables, como en licencias de obra, que se puxo todos os expedientes ao día, pero temos un déficit, e tamén falábamos no pleno anterior, por exemplo, na oficina de rehabilitación, que a baixa que se produxo no seu momento. Temos outra espada de Damocles en riba das administracións públicas, principalmente dos concellos, que non a sufre e a padece en exclusividade Betanzos, pero que estamos a falar do noso Concello, que é a taxa de reposición, non? E
que se a isto lle sumamos pois as reglas fiscais vixentes fan que os concellos, si temos que asumir máis competencias das que temos a día de hoxe, sin que se nos dote nesa asunción de competencias os medios técnicos e económicos oportunos para levar a cabo este tipo de competencias, pois é insostible, non, por parte das administracións locais. E isto, en resume, é o que provoca este cambio normativo na Lei de Patrimonio de Galicia. E se isto é grave, para o Grupo Socialista, aínda máis grave son as formas. En vez de abrir un debate parlamentario no que se fale do cambio normativo da Lei 5/2016 do Patrimonio de Galicia, pois este cambio normativo faise de forma opaca e fuxindo do debate profundo e debate específico, que se hai que facer cambios, benvidos sean, non sei, porque o Partido Popular, en vez de abordar esta cuestión mediante un debate parlamentario exclusivo dun cambio normativo específico, pois o fai a través dunha lei de orzamentos, mediante a chamada lei de acompañamentos, na que se utiliza como caixón desastre para tratar de facer cambios normativos. Si ten unha maioría absoluta no Parlamento de Galicia, co cual todos os cambios normativos que queira facer os vai a levar a cabo, pero por que non o fixo a través do debate enriquecedor e participativo de todas as forzas políticas, desas 4 forzas políticas que conforman o Parlamento de Galicia, en vez de metelo de forma opaca e a calzador na lei de acompañamentos dos orzamentos. Con este cambio normativo, o que se fai é que os concellos temos que asumir competencias sen dotación de recursos, como comentaba, sin persoal técnico especializado, se eliminan contornos de protección en zonas de amortecemento do Camiño de Santiago, afecta directamente ao Camiño Patrimonio Mundial da UNESCO nesas zonas de amortecemento, ou introducen o silencio administrativo, é dicir, se un concello non responde en 3 meses, a actuación queda validada. Polo tanto, estamos abrindo a porta a arbitrariedade e a desregulación, posto que os concellos de pequeno e mediano tamaño, insisto, non ten ningún tipo de recurso para poder asumir máis competencias. E en moitas ocasións, nós para este Concello, para poñer ao día o Servicio de Urbanismo, tivo que recurrir a axentes externos. Acabamos de adherirnos a unhas listas de sustitución da Deputación Provincial da Coruña para tratar de dotar a nosa administración de máis recursos. Si temos que asumir máis competencias sen axuda técnica e axuda económica, pois é insostible. Polo tanto, que isto pasa na foto ideal, pasa a ser tutela do Concello, e o Concello vai poder informarlle ao veciño o tema patrimonial sin que teña que acudir á Dirección Provincial a Coruña cos retrasos que pode levar, retrasos porque son 93 concellos da provincia que teñen que acudir aí. Eso nun mundo ideal, en uns concellos ben estructurados e con dotación económica para poder levar a cabo as competencias propias e as impropias, pois no mundo ideal sería perfecto, pero é que non estamos a vivir ese mundo real, posto que as competencias propias non temos os recursos que temos que ter. Ahora que está de moda o debate da financiación autonómica, a min gustaríame escoitar algunha vez cando se abre o melón do debate da financiación local. Entón, para poder prestar todo este tipo de servicios, pois temos que ter financiación e medios e recursos. Polo tanto, o noso voto vai a ser favorable, posto que o debate é totalmente acaecido e é totalmente necesario. Este cambio normativo o que vai a levar é ao colapso dos servicios urbanísticos municipais. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Din vostedes que somos alarmistas, pasa igual que no Vales, nunca hai problemas hasta que aparecen, nunca, xamás. Volvo a repetir as palabras que acaba de decir o concelleiro do equipo de goberno, é dicir, a Xunta descarga sobre os concellos competencias que lle son impropias, pero descarga esas competencias sin unha dotación económica para poder levar a cabo eses traballos. É dicir, como repetimos moitas veces neste salón de plenos, o SAF, o comedor e 50.000 historias máis que lle corresponden á Xunta de Galiza, que fai así e bota encima dos pequenos concellos que nin teñen
persoal nin teñen recursos para facer este tipo de actuacións. E a segunda, que ten que ver co patrimonio propio, é que debe de haber un criterio único, que o que non ten sentido que cada concello teña unhas normas e faga as cousas dunha maneira diferente, sobre todo en cuestións, pois, o que decíamos, co Camiño de Santiago. É dicir, nós temos un concello moi rico arqueolóxicamente e non estamos preparados para asumir esas competencias da Xunta sempre que non veñan dotadas dos cartos necesarios. Por eso, esta moción agora, porque é moi necesario revertir este tipo de leis e este tipo de cousas, que o único que fan é afogarnos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleira popular. Señora alcaldesa, simplemente unha aclaración. Eu non acusei a ninguén de ser alarmista. Dixen, non debemos de ser alarmistas porque todo o referente ao Camiño de Santiago, os bens de interese cultural e os elementos catalogados con protección integral seguirán dependendo da autorización da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Eso é o que dixen exactamente. Mais nada, gracias. Gadir, voceiro socialista. Non, simplemente que eu lle pido á Xunta de Galicia que teña un pouco de... que sexa un pouco máis, non permisiva, pero sí que entenda a problemática que temos os concellos e que non aplique o rodillo e que dunha vez por todas asuma o que ten que asumir. E o vemos claramente agora ca xestión dos novos convenios, non da xestión da biomasa, que lle están trasladando aos concellos todo o peso e nunha negociación ca FEGAN cal é a forma de actuar do Partido Popular. Pois a mesma, aplicando o rodillo, se lle fai propostas para que ese tipo de axudas sexan aplicadas a concellos de máis de ata 15.000 habitantes e se negan, só os de 10.000 habitantes, queren firmar un convenio por 4 anos e lle piden que sean de 2 ampliables outros 2, tampouco, e o que me parece máis grave, amenazan que ao concello que non asine ese convenio que lle van quitar o 30% do fondo de cooperación. Esta é a forma que a Xunta de Galicia está tendo cos concellos e a forma de actuar que está tendo cos concellos. E agora, para máis gravamen, pois máis competencias e menos fondos e menos recursos. Non sei se o que buscan é que teñamos que pechar os concellos. O malo que non pechan só nesta provincia os 34 ou 35, non, perdón, os máis de 40 concellos que non gobernan, sino que tamén pechan os deles, porque sobre todo a alcaldesa que está en contacto con alcaldes e con alcaldesas de todos os signos políticos e de todos tipo de concellos en petit comité, os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular están dicindo exactamente o que estou dicindo eu aquí, que cada vez teñen menos competencias e menos recursos, pero sí, con unha diferencia, que a hora de aplicar a Ordenanza Xeral de Subvencións da Xunta de Galicia, esa que non existe, pois eles salen beneficiarios, porque, bueno, esa lei é un chascarrillo, pero esa lei xeral de subvencións diga a ti sí, a ti sí, a ti sí, a ti non, que non eres do Partido Popular. Entón, eso é como palían este tipo de actuacións, non? De asunción de competencias sin ter recursos de financiación, nada máis que engadir. Bueno, eu vou engadir algo que saliu a colación neste debate e que creo que é realmente urxente, que é ese debate en profundidade sobre a financiación local. Os concellos, é verdade, de calquera tamaño, pero sobre todo pequenos e medianos, de calquera cor, evidentemente, por asumir as competencias propias e por asumir moitas impropias, e digo de verdade e non falo só do noso, que aquí é o que nos preocupa, evidentemente, pero como decía, pola miña presencia na FEGAN Seino, estamos realmente afogados e seguramente moi necesaria, seguramente non, é moi necesaria repensar a financiación autonómica, pero de verdade que apelo a todos e a todas, Goberno Central e Xunta de Galicia, a repensar a financiación local. Respecto ao tema este en concreto, que me parece moi acaecido,
e despois de escoitar a vocera popular, o obxectivo principal que comentaba desta modificación de eliminar burocracia ou de acortar tempos é máis que necesario tamén, pero non pode ser a costa dos concellos. Betanzos, por exemplo, que nos vemos con necesidade de pedir informes sectoriais 50.000 para todo, porque para cambiar unhas fiestras ou para pintar calquera casa en calquera lugar do municipio prácticamente, vémonos nunha roda de burocracia eterna que o veciño e a veciña e o concello pois nos desesperamos. Pois evidentemente a burocracia canto menos ou máis rápida, mellor, pero eso non pode ser revertindo a nos concellos, porque e se ademais ten cabida o silencio administrativo, o que vai a pasar é iso, que en moitos casos non son o de Betanzos, pero vou falar do meu, ao que estamos abocados é a iso. Entón, o obxectivo pode ser ben pensado, pero a forma de leválo a cabo non pode ser a de que recaian nos concellos todo ese peso. Entón, pediría que reconsideren e que a forma de chegar a esos obxectivos ten que ser outra. Ten que ser outra. Señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos en contra, 3. Abstencións, 1. E votos a favor? Ben, pois a moción queda aprobada cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista, a abstención do concelleiro non adscrito e o voto en contra do Partido Popular. Punto seguinte. E o punto octavo, moción do PP para reclamar a revitalización da Semana do Pincho de Betanzos. Voceira Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. A Semana do Pincho de Betanzos xurdiu hai máis dunha década como unha iniciativa de dinamización económica e turística pensada para apoiar a hostalería local, atraer visitantes foráneos e reforzar a imaxe de Betanzos como destino gastronómico de referencia. Especialmente nas primeiras edicións, esta iniciativa rexistrou un notable éxito tanto en número de establecementos participantes, chegando a 29 locais no ano 2017, como de clientes. Porén, nos últimos anos, especialmente tras a pandemia, rexistrouse unha caída preocupante da participación ata os 13 establecementos na edición de 2024 e os 12 na edición deste mesmo ano. Esta disminución da participación non é un detalle menor, xa que reduce o impacto económico directo da iniciativa no sector da hostelería e restalle atractivo tanto para o público local como visitante, podendo chegar a poñer en risco a súa continuidade. Os datos revelan que o formato acusa certo desgaste, que non basta con repetir unha fórmula esgotada e que xa non funciona debido á falta de estímulos por parte do Goberno municipal para incentivar a participación. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno municipal a traballar na revitalización e o relanzamento da Semana do Pincho de Betanzos, revisando en profundidade o formato actual, co obxectivo de recuperar e incrementar o número de establecementos participantes. 2. Abrir un proceso de diálogo real co sector hosteleiro para escoitar as súas propostas e achegas orientadas a incentivar a participación explorando novas fórmulas de dinamización. E 3. E último, reforzar a promoción da Semana do Pincho para fomentar a participación da veciñanza de Betanzos e captar visitantes do resto da bisbarra e de concellos próximos. Mais nada. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Esta moción cabe perfectamente en varias que hemos traído nosotros a pleno, en la que propusimos darle voz a la hostelería, tanto en el tema de las fiestas como en eventos, con la creación del Consejo Municipal de Turismo. Pero bueno, como vemos que van ustedes por nuestro camino, vamos a votar a favor. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, estamos de acordo coa diagnose, coa exposición de motivos que se presentan nesta moción. É certo que todos e todas podemos observar que parece que a Semana do Petisco está a perder esa forza coa que naceu e que compre tomar medidas neste sentido.
Mais o certo é que non observamos que ningún dos acordos se recollan medidas reais, efectivas, para efectivamente darlle ese pulo que necesita esta semana do petisco. A nos gustaríanos que se ofrecera algún tipo de achega, de idea, para renovar esta cuestión e non simplemente abrir diálogo. Como desde o noso punto de vista está un chisco baleira de contido, pois o noso voto vai ser a abstención. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceira socialista, ten a palabra. Bueno, compartimos absolutamente a exposición de motivos desta moción que presenta o Partido Popular sobre esta actividade de promoción hostaleira posta en marcha aló polo ano 2011. O que xa non compartimos é a diagnose que fan dos motivos polo que nos últimos anos a participación baixou considerablemente. Este 2025 celebrouse a 14ª edición da Semana do Pincho de Betanzos, unha actividade replicada en decenas de concellos de toda Galicia. Non foi Betanzos pioneiro en poñela en marcha, pero si dos concellos que levan máis edicións celebradas. A nosa Semana do Pincho celébrase nun formato moi similar a todos os eventos deste tipo ao longo da nosa xeografía. Únicamente e quizáis das máis longas, cunha duración de 10 días, como tamén a da Coruña, Lugo ou Vigo. O Concello organiza, publicita o evento, desenvolve actividades paralelas e intenta adaptar novas tecnoloxías para facer o proceso máis cómodo e dinámico aos consumidores. Todo co obxectivo de atraer o maior número de clientes. Pero a verdade é que, visto nas últimas edicións, non está a funcionar se atendemos o número de locais participantes. Entón, falta de estímulos? Creemos que non. Introducir oitos novos? Pois, entendendo esta moción en sentido positivo, eu pregúntolles que propostas concretas teñen, que suxiren. Escoitámolos atentamente. Teñen vostedes nas súas filas hostaleiros, cal é a súa proposta de mellora? No 2022 foi a última vez, é certo, que se fixo unha convocatoria conxunta coa hostelería betanceira. Arredor de 33 propietarios ou representantes de locais se convocou precisamente para falar deste evento e máis da Semana da Tortilla. Acudiron únicamente uns 10 e salimos da xuntanza igual que entramos, co mesmo formato e as mesmas datas. Individualmente, escoitamos a todos os que teñen propostas. O diálogo é real e constante. Tamén escoitamos motivos moi variados da non participación. E isto é así porque nos interesamos e preguntamos. Algúns dos motivos máis repetidos foron: teño moito traballo e non me podo liar co pincho, ou tería que contratar camareiros para esta semana que non deu feito. Isto, a verdade, é para celebralo. O que non podemos facer dende o Concello é servirnos o pincho. Se un formato esgotado en Betanzos e non merece a pena para os hostaleiros, o mellor é dirixir os nosos esforzos, tanto orzamentarios como organizativos, a outra actividade. Eso sí, esta decisión tomarase conxuntamente co sector afectado. En calqueira caso, en 2026 organizaremos de novo esta actividade e comprométome aquí tamén a convocar unha nova xuntanza cos hostaleiros que queiran asistir á mesma e escoitalos, en este caso de forma conxunta. De todos os xeitos, votaremos a favor desta moción, posto que entendemos co ánimo de dinamizar a hostelería, non só falando a Semana do Pincho, senón de todas as actividades que se organizan. Nada máis. Moitas grazas, voceira popular. Alcaldesa. Ben, evidentemente esta moción ten un matiz totalmente positivo, que non é, decir, o que tratamos é de que, evidentemente, creo que todos somos conscientes, que decir, da evolución, non? Bueno, pois danos lástima, lóxicamente, que decir que algo que funcionou tan ben, algo que, non sei, que falando, bueno, pois coa hostelería e todos o vivimos, que decir, nos seus inicios, que só se veía xente, pois, cos pasaportes, preguntando, mira, sabes onde está este local, e que queremos probar este pincho, queremos ir ali. E o que nos trasladaba a hostelería, que, pois, un luns calquera, un martes, pois, vendían 150 ou 200 pinchos, bueno, pois, eso, evidentemente, é unha riqueza, que decir, pois, nunha época que non é moi proclive, evidentemente, que decir que está moi ben escollida a data na que se celebra porque complementa moi ben pois, unhas datas que son pois, de igual de menos ingresos, non, para a hostelería. Entón, bueno, nos entendemos que, decir, evidentemente non temos unha varita máxica para saber cales son os motivos. Eso, que decir, é o que a nos parece ou o que trasladan
algúns dos hosteleiros non cos que falamos. Pois daríanos moitísima pena que desaparecera. Igual ten que facerse, non o sei, quero dicir, pero evidentemente foi algo moi importante. Non fomos pioneiros, non, pero dende logo só había que ir a outros sitios para ver, quero dicir, que Betanzos estaba aí no cumio de asistencia, de talento, de creatividade no que era, bueno, pois a elaboración dos pinchos, quero dicir que temos unha hostelería magnífica, pero evidentemente, se non queren participar, pois polos motivos que sexa, non se lles pode poñer unha pistola. Nos deixámolo aí, evidentemente, entendemos que vostedes xa serán conscientes do que está ocurrindo, e, bueno, pois o Gallá teña un futuro estupendo. Máis nada, gracias. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Esperamos que isto mejore e vayan aumentando, pues, pero tamén entendemos a los hosteleros, porque el problema que tienen efectivamente es la falta de personal, y eso no lo pueden evitar, no hay forma de solucionarlo, nada más. Voceira nacionalista. Nada máis, remito a primeira intervención. Voceira socialista. Que pola nosa parte a disposición é total para seguir organizando este evento, así como a outros, pero é que é imposible organizalo se non participan os hosteleiros. Motivos, bueno, estos que expuxen, cada un terá o seu. Tamén é certo que, facendo un análise de todas os, porque ao longo da nosa xeografía fanse moito, quizá esos 20 e tantos participantes eran, o sea, estaba estupendamente, pero eran dos sitios onde máis participaban, en sitio, incluso comparándonos con grandes cidades como Vigo, Ferrol ou A Coruña, andan en torno aos 30 a 40 ao máximo. Quizá esa edición foi, bueno, estupenda, pero moi elevado o número de participantes, pero tamén consideramos que o número actual é moi baixo para a hostelería que hai en Betanzos. Entón, como lles decía, falaremos, ainda que o facemos individualmente, falaremoslo conxuntamente e tomaremos a decisión entre todos se merece a pena continuar con este tipo de eventos ou efectivamente se esgotou en Betanzos e temos que pensar en algo novo. Nada máis que engadir. Sí, eu só engadiría algo que creo que se dixo e pasou un pouco que o que comentaba a voceira socialista de que comentan moitos hosteleiros e hosteleiras ao falar de por que participaban e xa non participan é sobre todo esa cantidade de traballo que teñen na actualidade. É algo que creo que é moi positivo, evidentemente, para todos e todas elas e para a economía local. Eu creo que a economía evidentemente se vai ben a un sector e bo para toda a ciudadanía, pero trae consigo a non participación, pois implica que co mesmo esforzo orzamentario, humano e de todo tipo, pois a repercusión é moito menor, evidentemente. E, sinceramente, dende o noso punto de vista, 12 participantes son poucos, moi poucos. Pero, bueno, que, como decía a concelleira, estamos abertos a modificar datas, formato, a duración, incluso, mellor é moito tempo eses 10 días, mellor concentralo pois nunha fin de semana ou nunhas semanas en coller fin de semana, non sei, pero que sí coincido en que hai que repensar e ver se merece a pena, como decía ela, seguir, modificar algo ou pensar noutra cousa, pois será consensuado con eles elas como foi isto. Quero insistir en que naceu de falar coa hostelería local e pensar entre todos o formato tal e como é na actualidade. Bueno, pois non sei se manifestaron todos os grupos o apoio ou señor secretario que se someta á votación. Votos en contra? Abstencións? Dúas. Votos a favor? Ben, pois queda aprobada co voto favorable do Partido Popular, do concelleiro non adscrito, do Grupo Socialista
e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto noveno, moción do PP para reclamar a mellora, mantemento e dotación de servicios na contorna do Porto de Betanzos. Voceira popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. A contorna do Porto de Betanzos é unha das principais zonas de esparcemento e lecer do noso municipio que percorren a cotío moitos veciños e veciñas, deportistas, familias, persoas maiores e visitantes e que debería ser un exemplo de coidado dun espazo público e de aposta pola calidade urbana. A día de hoxe a realidade é ben distinta, xa que a contorna presenta múltiples deficiencias debido ao nulo mantemento realizado que chegan a supoñer un risco para a seguridade, ademais da carencia de servicios básicos que afecta negativamente a imaxe da cidade e ao disfrute da zona por parte das persoas usuarias. Entre as principais eivas atópanse lousas en mal estado, rotas, deterioradas ou levantadas, que supoñen un risco para os peóns, especialmente para as persoas con mobilidade reducida, a balaustrada avellentada e con parafusos ao descuberto, a falta dun baño público moi demandado pola veciñanza, a ausencia de iluminación no parque de Calistenia, o que limita o seu uso e xera problemas de inseguridade, e un nulo mantemento e limpeza da área canina municipal. Non se trata de deficiencias puntuais nin recentes, senón do resultado de anos de abandono e dun mantemento insuficiente e unha política de parches. Desde o Partido Popular de Betanzos entendemos que manter o que existe é tan importante como anunciar novos investimentos e que non se pode falar dunha cidade amable, sostible ou pensada para as persoas mentras se permite o deterioro progresivo dunha das zonas máis emblemáticas e concorridas de Betanzos. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno Municipal a acometer con carácter urxente un plan de mantemento integral da contorna do Porto de Betanzos, priorizando as seguintes actuacións e servizos: reparación e reposición das lousas deterioradas no paseo, revisión e reparación da balaustrada, especialmente naqueles puntos onde supón un risco para a seguridade, dotación dun aseo público accesible ben sinalizado e con un mantemento que garanta a súa limpeza e uso correcto, instalación de puntos de luz na zona do Parque de Calistenia para facilitar o seu uso en horarios de menor luz natural, acondicionamento e mellora do equipamento da área canina municipal situada ao carón do Parque Pablo Iglesias. 2. Establecer unha partida económica concreta para o citado plan de mantemento integral nos orzamentos municipais de 2026, cun calendario de actuación definido. E 3. E último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira en quen delegue leve a bo fin os citados acordos. Rematou. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Son mejoras que en cada pleno traemos todos os grupos e estamos totalmente de acuerdo en que sea todo o que sea mejorar el puerto e su entorno es beneficioso para todos nuestros vecinos, por lo cual nuestro voto será favorable, nada más. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Pois como ben di o compañeiro, é un tema recurrente nos plenos do Concello de Betanzos, pero, pois eso, a moción quedase un pouco escasa. Habería que incluir a retirada dos vehículos abandonados, as lanchas que están abandonadas e ocupando as rampas, habería que realizar unha limpeza integral de toda a zona do porto e outro tipo de melloras, pois como os depósitos do aceite, unha villa de auga para as embarcacións e uns puntos de corrente. Pero isto é un eterno debate neste pleno, é dicir, estas competencias son ou non son do Concello? Claro, é que volvemos outra vez a incidir sempre en pedir o que non nos corresponde. É dicir, volvemos a votar outra vez valós fora sobre o que nos toca ou non nos toca de amañar neste pueblo. O noso voto vai a ser a abstención polo carácter que ten esta moción, nada máis. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, escoitando esta moción e a forma de actuar do Partido Popular neste pleno e fora deste pleno, pois resulta cada día máis evidente que non están preparados para gobernar este Concello. Primeiro, porque teñen unha falta evidente de cohesión interna, teñen unha falta importante de rigor e, por suposto, non teñen falta de coñecemento. Porque, miren, o Porto de Betanzos non é competencia municipal, e non é unha cuestión ideolóxica nin política, senón que é unha cuestión
legal. Xa o acaba de decir, ainda que sembraba a dúbida, pois a portavoz nacionalista. E así o establece, pois claramente, como dicía, a normativa vixente, que atribúe a titularidade, a xestión, mantemento, a explotación e a toma de decisión sobre os portos de Galicia, neste caso a entidade pertencente á Xunta de Galicia chamada Portos de Galicia. Isto debería ser coñecido por calquera, pois que aspire a gobernar, pero o Partido Popular de Betanzos insiste pleno tras pleno, pois ou ben ignoralo ou ben pois non o coñece. E isto é especialmente grave porque toda a moción se construe sobre esa premisa falsa ou sobre todo aquilo que rodea o porto, pois aínda que este pois a 500 metros, non? Porque cando instan ao Concello de Betanzos a elaborar un plan integral de mantemento, a instalar servizos, a executar obras ou a consignar partidas económicas nos orzamentos municipais, o que están facendo é pedirlle ao Concello que asuma, pois, unha vez máis, competencias que non lle corresponden de maneira legal. Esa é a razón fundamental pola que esta moción, pois, pola nosa parte, non vai a prosperar. E, como xa dixen en plenos anteriores, pois isto non é un erro puntual, senón que é unha constante. Xa ocorreu hai uns meses coa limpeza dos ríos, e volvo a ocorrer hoxe, pois, neste caso, co Porto, que foi a ocurrencia deste mes. No caso dos ríos, pois, levan tempo e tempo traendo mocións e preguntas, tentando responsabilizar a este Concello, pois, dunha competencia que, evidentemente, e xa como se manifestou neste pleno, pois non é municipal. E vaya, que casualidade, despois de anos e de anos de inacción, a Xunta de Galicia anuncia, fai, pois, xusto 7 días, agora a limpeza dos ríos. Algo que este Concello, pois, como tamén se manifestou pois, neste pleno en numerosas ocasións, ven facendo de maneira pois, ocurrente desde hai anos, e non por petición pois, nin do Bloque Nacionalista, nin de vostedes, nin nada, é simplemente pois, unha cuestión de responsabilidade coa veciñanza. É dicir, pois, durante anos este Concello actúa, pois, mantén limpa, e o Partido Popular, pois, a súa vez, pois, critica. En vez de criticar, en este caso, a Xunta, cando non realiza o traballo que ten que facer, pois, como ben saben vostedes que non o fan, porque non lles apetece, porque non teñen, pois, ese rigor de cumplir coa súa responsabilidade, pois o que fan neste caso é atacar ao Concello. Porque claro, mellor escurrir ao bulto, neste caso, a competencia, non? Pois un pouco na liña no que decía anteriormente na moción a que fixen a primeira intervención sobre o tema da educación e a situación do profesorado no Vales Villamarín, porque vostedes o que prefiren é facerse fotos, subilas ás redes sociales, pois botar eso, como dicía, a culpa ao Concello, e aínda que ben saben que non é competencia neste caso do que traen hoxe deste Concello, pois vostedes pois eso, como dicía, escurren o bulto a ver se cola e lle botan a responsabilidade a este goberno municipal a ver se cola. Pero bueno, xa ben sabemos que vostedes pois prefiren xogar a buscar a Wally en vez de gobernar, de coñecer o municipio e, sobre todo, que o máis grave, pois coñecer cales son as competencias e a quen exixir, neste caso, as responsabilidades. Pero, bueno, ceñíndome un pouco á moción, creo que a realidade é clara e creo que é necesario tamén que despois desta moción pois os veciños e veciñas de Betanzos pois a coñeza. En este caso, pois algunha lanza a Xunta de Galicia llevou a dar.
neste caso a Portos de Galicia. Primeiro, decirlle que os vehículos que ocupan o espazo no porto, pois neste caso dependen de Portos de Galicia. Os espazos que se alugan como concesionario de furgonetas que ali existe xestiona Portos de Galicia, que lle cobra mensualmente un canon a empresa que ali ten ese concesionario. Recentemente, as obras de aglomerado realizadas no Porto de Galicia foron executadas por Portos de Galicia, non por este Concello, a petición e xestión desta alcaldía, reiteradamente, xa co anterior conselleiro. E tamén esas mesmas obras, que non as actuais, pero senón as que se executaron xa fai moitos anos, alá polo ano 2010, foron as causantes das inundacións que teñen moitas naves, que teñen as naves do porto, e que algunha vez vostedes intentaron vincular este Concello. Por tanto, este Concello é evidente que non ten competencias directas sobre este porto. Mesmamente, vostedes teñen este mesmo cartel na entrada do porto que pon Porto de Betanzos, Xunta de Galicia, Consellería do Mar, que significa que eu cando entro aquí, pois entro nun territorio que é pertencente á Xunta de Galicia e que, por tanto, pois todo aquilo que aconteza nesa zona, pois terei que dirixirme ou non á administración, neste caso, competente. Pero, bueno, vostedes, mentras tanto, a ver se cola, botarlle, pois, eso, a responsabilidade, neste caso, a este Concello. Nós, evidentemente, pois, atendendo esta moción e coñecendo, pois, moitas das mocións que xa teñen presentados aquí, porque vostedes moitas veces pois presentan aquí mocións ou propostas reivindicando cuestións para Betanzos das que este Concello pois non ten competencia, e como dicía na intervención que fixe na moción anterior sobre o tema da educación, pois presumen de actuacións mínimas sobre unha carreteira que pasa por Betanzos, pero claro, vostedes se removen moitas veces cando caen os teitos no Francisco Aguiar, nas que non deixan acceder pois a representación parlamentaria do PSDG no Francisco Aguiar, neste caso. Non se preocupan e calan cando os nenos e nenas deste centro están expostas ao amianto, calan cando os alumnos e alumnas pasan frío nas aulas, calan, como fixo vostede agora, cando falamos da falta de profesorado nos centros educativos, neste caso no Vales Villamarín, calan e aínda por encima exixen a este Concello que requira aos propietarios das parcelas que limpen as súas parcelas cando a Xunta non invirte nin un só euro na limpeza, neste caso en todo aquilo que é referente á prevención de incendios nesta comunidade. Pero logo, como dicía antes, sube unha foto fachendeando dun rebacheo nunha carreteira titularidade autonómica, que é unha cuestión que realiza este Concello de maneira diaria. Sí, propaganda. Chama propaganda. Pero claro, a min podo entender e compartimos no conxunto a situación do Porto, que a pesar de todo este Concello de maneira reiterada limpa, evidentemente, barrendeiros e barrendeiras municipales acuden todos os días
a limpar e a barrer todos os días o que ali se suceda. Incluso renovamos papeleiras, reparamos bancos que están rotos e rotas, incluso pois en moitas ocasións temos que apoiar a clubes que por esa xestión do porto que vostedes teñen na Xunta de Galicia teñen que pagar un canon. Non sei se vostedes se acorda do Club Ría de Betanzos, que paga un canon de 12.000 euros ao ano pola cesión dun local que é titularidade de Portos. E que este Concello, a través desas subvencións que vostedes moitas veces critican, pois cubre ese canon que a Xunta de Galicia pois os obriga a pagar a este club, e que ten que buscar outras maneiras de financiación para poder facer fronte a estes gastos. Pero claro, esta moción falan do Porto, pero logo falan da área de Calistenias, que está a 500 metros, fala a área do Pipicán, como lle chamou, o canódromo, como lle queran chamar. Pero claro, neste caso, as responsabilidades do Porto, como xa dixen, está moi claro na lei. E agora non me veñan a falar de convenios, nin de historias, nin nada, porque, xa remato, porque, bueno, moitas veces, como digo eu, se o aglomerado que se fixo no pasado verán, pois o fixo Portos de Galicia, pois entendo, este Concello entende, que Portos de Galicia, que é o titular desta zona, pois podrá facer fronte. Como tamén fai fronte todos aqueles usuarios e usuarias que teñen unha embarcación do pago dos amarres ali. Entón, pois eses cartos terán que ser revertidos, neste caso, na adecuación do porto. Non me vou a estirar máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Señora alcaldesa, mire, a moción, voulle dar lectura, a moción do Grupo Municipal Popular para reclamar a mellora, mantemento e dotación de servicios na contorna do Porto de Betanzos. Eso é o título da nosa moción, e así aí incluímos a falta de iluminación no Parque de Calistenia, porque é algo que nos din as persoas usuarias dese parque. Tamén incluímos a necesidade de actuar con urxencia na área canina ou no Picán, que ata onde eu sei, eso non é competencia da Xunta de Galicia. Creo que tanto o Parque de Calistenia como a área canina o fixo o Concello de Betanzos. Por lo tanto, é dicir, vostede fala e di que eu calo. Eu non calei. Eu dixen e din a nosa opinión tanto na moción anterior como en todas as outras. Non vou entrar en debates que creo que é mellor obviar, e máis no día de hoxe, bastante mellor. Despois, por suposto que vou a falar do convenio, porque o convenio existe. E que Portos de Galicia fixo hai xa uns cantos anos as actuacións no que é a liña de auga, é dicir, ese paseo marítimo, e se fixo un convenio co Concello de Betanzos para facer o mantemento de todo iso. Precisamente por iso entendo que non hai moitos anos se amañou a balaustrada, se pintaron os bancos, se mellorou o chan de acceso ao pantalán, aos dous pantalanes que hai en frente do Clube de Piragüismo, se corta a erva dos xardíns que hai ali, etcétera, etcétera, etcétera. E outra das necesidades que recurrentemente aos miles de usuarios e usuarias que todos os días pasean, corren, andan en bicicleta ou en patinete do Porto de Betanzos é a necesidade dun baño público, é dicir, que non o inventa o Partido Popular. Eso é algo que nos din os veciños, as veciñas, porque evidentemente poden utilizar o baño do Clube de Piragüismo se lles deixan cando está aberto, pero non está sempre aberto. Por lo tanto, bueno, pues nos trasladamos eso. Pode gustarlle máis ou pode gustarlle menos.
Isto non é ningunha ocurrencia, non é falta de coñecemento, nin é falta de rigor, nin descoñecemento das competencias, en absoluto. É dicir, ese convenio, ata onde nós sabemos, está aí. E o Parque de Calistenia, a área canina, son competencias municipales porque se os fixo o Concello de Betanzos. E o baño público, supoñemos que tamén así o será. Bueno, máis nada. Gracias. Moitas grazas, concelleiro non es. Gracias, señora alcalde. Me remito á primeira intervención. Voceiro nacionalista. Tamén, gracias. Voceiro socialista. Por coincidencia, coincidimos en que é unha necesidade a instalación dun baño público na zona. De feito, é unha cuestión que foi manifestada en numerosas ocasións a alcaldía e que o Concello de Betanzos está valorando como poder facer fronte a esta situación, pero o que é curioso é que vostede me fala aquí da área canina agora, estou falando agora da área canina, da área de Calistenia, está na moción, sí, pero vostede onte no seu Facebook, nas redes sociais, non sei se é o community manager ou quen sexa, sí, hai unha foto, dúas fotos dun coche e dunha balaustrada que corresponde á Xunta de Galicia, que é o que eu me refiro na miña primeira intervención. Por tanto, como é vostede responsable do que aquí se presenta, tamén ten que ser responsable do que vostede escribe nas redes sociais. Ou non? Ou cando me chamou vostede orangután machista non é responsable vostede? É ou non é? Pregunto. Claro, non me vai responder. Pero sí, estamos... Mire, claro que non é un debate. Eu lle fago unha pregunta a vostede, non me vai a contestar, xa o sei. E non é o día que sexa ou que non é. Vale? Eu lle podo decir que sí, que hubo un convenio. Hai un dito que di lo breve y bueno, dos veces bueno. Perdón que lo diga en castellano. Pero, neste caso, lo breve y bueno non foi el mandato del Partido Popular en Betanzos. De feito, este convenio do que me fala vostede foi un convenio firmado pola porta de atrás, que non veo este pleno, e non existe. Non existe neste Concello. Levo 6 días pedindo ese convenio, non aparece. Por tanto, non me veña a falar de competencias. E cando se pase polo porto, e saca esas fotos deses coches, desa balaustrada, ou se sube unha lancha, a contar do mal que vai Betanzos según vostede, pois pídalle a esa persoa que leva, neste caso, Portos de Galicia, ou Conselleira do Mar, que atenda as necesidades de Betanzos, como atendeu unha demanda que fixo esta alcaldía, que foi a renovación do aglomerado, neste caso do Porto. Por tanto, como xa dixen ao principio, Porto de Betanzos, Conselleira do Mar, atenda a esas demandas, nós as compartimos. Mentras tanto, este Concello, evidentemente, e como non existe ese convenio, pois atenderemos a esas demandas, pero evidentemente que as cumpra a administración competente neste caso. Nada máis. Bueno, eu si quero engadir algo. Ese convenio, como ben acaba de explicar o concelleiro do grupo de goberno, sabemos da súa existencia, pero non aparece no Concello. Aínda así, o Concello fixo moitas veces mantementos da zona portuaria. Por eso non podo pasar por o que se pon na moción de nulo mantemento realizado e que repite varias veces. Porque, miren, cando falan non só nesta moción, moitas veces de nulo mantemento e limpeza, estou lendo aquí, non só é unha crítica ao grupo de goberno, é unha falsedade, ademais, que ten que ver co persoal municipal, é unha falta de respeto ao traballo de moita xente. Entón, por aí non. Como digo, a pesar de que ese convenio
non está. Moitas veces este Concello invertiu recursos humanos e orzamentarios para amañar balaustrada, baldosas, limpeza, bancos, etcétera, etcétera. Pero mire, a min o que máis me sorprende nesta moción que ten que ver coa contorna do Porto, podendo estar de acordo en que sería positivo aumentar a iluminación da zona de Calistenias, outras cuestións que si se comentan, chámame a atención que non se fale de probablemente os dous problemas máis importantes que ten a zona do Porto de Betanzos, que son o seu acceso a través do paso a nivel, que é unha cuestión moi importante dende o meu punto de vista e que continúa sen eliminarse. E outro problema que vai a peor co paso do tempo por diversos motivos é o problema que están a sufrir moitos empresarios e empresarias de inundacións cada vez máis frecuentes nas súas naves. Esta solución a estes dous temas, que evidentemente creo que aí non hai dúbida, non corresponden ao Concello de Betanzos, debemos reclamalas con insistencia dende Betanzos, creo eu, porque si son máis alá do mantemento, que evidentemente é necesario, evidentemente, creo dous problemas importantes que ten na actualidade o Porto de Betanzos. Eso sí que me chama a atención. Pero bueno, a modo de comentario. Dito eso, señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos en contra? En contra. En contra. Sí. En contra. En contra. Votos en contra. É que o anunciou antes, non? Perdón. Abstencións? Dúas. E votos a favor? Ben, pois a moción queda rexeitada cos votos en contra do Partido Socialista, a abstención do Bloque Nacionalista Galego e o voto favorable do concelleiro non escrito e do Partido Popular. Punto seguinte. O décimo e último, que son robos e preguntas. Pois primeiro damos lectura ás respostas ás preguntas do pleno anterior. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Contestación ás preguntas realizadas no pleno de novembro de 2025. Respostas ás preguntas do grupo non adscrito. Respecto ao chan esvaradizo na Praza do Emirante na Ponte de Madeira. En relación coa preocupación trasladada sobre a posible perigosidade de algunhas superficies recentemente executadas, compre sinalar que na Ponte de Madeira sobre o Mendo instalouse un sistema antiesvarante consistente nunha rede homologada, un método empregado con éxito noutros espazos similares e que ofrece garantías de seguridade. No que respecta á Praza do Emigrante, é preciso indicar que a zona consta cun mantemento e limpeza periódica, aínda que é certo que nas áreas máis sombrías pode aparecer verdín en determinados momentos, o que pode provocar que puntualmente algunhas superficies resulten máis esvaradías. Esta circunstancia é coñecida e ten en conta nos labores habituais de conservación. Sobre a cancha de petanca. O espazo habilitado para a práctica desta modalidade deportiva está a ser tratado xunto coa directiva da Asociación da devandita modalidade e compre informar de que este Concello ten elaborado unha proposta para a instalación dunha pista de petanca co obxectivo de dar resposta a esta demanda veciñal. Non obstante, tamén é necesario aclarar que non está permitida a cubrición deste tipo de instalacións na zona de afección do pasatempo, tal e como foi trasladado no seu día polos servizos de patrimonio, polo que calquera actuación debe axustarse estrictamente ás limitacións existentes neste ámbito. Respecto aos vehículos abandonados. A Policía Local está levando a cabo os pertinentes expedientes para a retirada dos vehículos abandonados en base á normativa vixente. Sobre os enchentes na zona do barrio da Ribeira. En canto aos episodios de inundación registrados recentemente, compre facer unha diferenciación por zonas. No caso do Porto, as inundacións son consecuencia directa dunha deficiente execución dunha obra realizada no seu día por Portos de Galicia, que afecta ás naves que se viron inundadas.
No que respecta á Ribeira, as causas foron múltiples. Por unha banda, a apertura da presa do Zarzo por parte de Augas de Galiza e, por outra, a elevada cantidade de precipitacións registradas nesa xornada, o que provocou que as bombas instaladas non puidesen asumir todo o caudal de auga acumulado. De cara ao futuro, está prevista unha intervención por parte de Viacua para correxir determinadas deficiencias detectadas e que poderían subsanar parte do problema. Respecto á instalación de espellos na zona de Touriñao. En relación coa solicitude de instalacións de espellos en cruces con visibilidade reducida en Touriñao de Arriba, compre indicar que este concello non ten constancia concreta dos puntos exactos aos que se fai referencia. Por iso, agradécese que se trasladen os lugares concretos ou os veciños afectados, xa que contar con esa información facilitaría enormemente a valoración técnica e permitiría actuar con maior axilidade para estudar a súa posible instalación. Respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre os escudos das provincias do Reino de Galicia. En relación co estado dos escudos das 7 provincias do antigo Reino de Galiza, situados na Praza Alfonso IX, compre indicar que este Concello xa deu pasos concretos para abordar a súa recuperación. En concreto, encargouse unha empresa especializada neste tipo de traballos un orzamento para a realización da restauración e recuperación cromática dos escudos, tendo en conta o seu valor patrimonial e a necesidade de empregar técnicas e materiais axeitados. Unha vez se dispoñan da valoración técnica e económica definitiva, procederase a analizar a súa execución conforme as posibilidades orzamentarias e os procedementos administrativos correspondentes. Respecto á campa de varada. En relación coa creación dunha campa de varada, é necesario sinalar que a recente entrada en vigor da nova Lei do Litoral supuxo unha modificación das zonas de dominio público marítimo terrestre, o que afecta directamente a planificación deste tipo de actuacións. Neste novo marco normativo, este Concello está a traballar de maneira coordinada coa Asociación Amigos dos Ríos, colaborando man a man na elaboración dun proxecto co obxectivo de garantir que a solución que se adopte sexa viable desde o punto de vista técnico, ambiental e administrativo. Trátase dun proceso complexo que require adaptación á normativa vixente e rigor técnico. En esa liña está a actuación deste equipo de goberno. Sobre a fábrica da luz. A día de hoxe non se produciron avances no referente á posible instalación dun museo na devandita instalación. Dende o Goberno local continuarase coas xestións oportunas para tratar de darlle unha solución a esta emblemática edificación. Respecto ao Conservatorio Carlos López García Picos. No que respecta a falta de profesorado de percusión no Conservatorio Carlos López García Picos, compre aclarar que a situación ven derivada dunha excedencia inesperada da persoa que viña impartindo esta especialidade, producida co curso xa iniciado. Desde este momento, este Concello está a traballar para cubrir a praza segundo o procedemento ordinario establecido, conforme a normativa vixente e os prazos administrativos que garanten a seguridade xurídica do proceso. Trátase, sen dúbida, dunha preocupación real deste equipo de goberno que é plenamente consciente da importancia de garantir unha oferta educativa completa de calidade no Conservatorio e, por iso, continúan realizando as xestións necesarias para dar solución a esta situación no menor prazo posible. Sobre o comedor do CEI Francisco Vales Villamarín. Por suposto, cada vez que chega unha queixa do servizo de comedor, dende Servizos Sociais fálase coa empresa que presta o servizo, en esta ocasión tamén, para tratar de dar unha resposta axeitada. Respecto á intervención no entorno do pasatempo. En relación co estado do xardín que rodea a obra de Carmen Nogueiras no pasatempo, compre sinalar que se está a realizar un mantemento ordinario da zona. É certo que en determinados momentos a imaxe pode resultar máis impactante, pero compre lembrar que esa estética responde á concepción inicial do proxecto, tal e como foi definida polos paisaxistas, coa intención de transmitir unha determinada lectura visual e paisaxística do espazo. O mantemento realízase respetando este criterio artístico e conceptual, que forma parte inseparable da propia intervención. Sobre o informe sobre melloras na seguridade viaria de Infesta. En relación coas actuacións no núcleo de Infesta e coa señalización instalada no Camiño Real, compre aclarar que a retirada do sinal se produciu ao comprobarse que xeraba unha problemática nun ámbito veciñal próximo, o que facía desaconsellable a súa continuidade neses termos. Neste momento estánse a estudiar alternativas como a implantación de señalización termoadhesiva no firme, unha solución que require condicións meteorolóxicas axeitadas e que, polo tanto, se executará cando haxa bon tempo. Este Goberno municipal quere deixar claro que as achegas realizadas pola plataforma Infesta non se contamina, son tidas en conta, pero tamén é necesario compatibilizalas con outras demandas veciñais e con distintas casuísticas que deben ser valoradas de maneira global, equilibrada e responsable. Respostas ás preguntas do Partido Popular.
respecto aos espellos dos vestiarios do pabillón municipal. Os espellos serán sustituídos próximamente por outros novos. Sobre as pingueiras no local social de Piadela. O Goberno local actuou en diversas ocasións nese local social para tratar de solventar a problemática das pingueiras e así o seguirá a facer ata que o problema quede solucionado de forma definitiva. Respecto ao burato na avenida Jesús García Naveira. En relación coa reposición das losetas da beirarrúa da avenida Jesús García Naveira, compre indicar que a actuación será completada e a rúa será reparada como corresponde, garantindo a continuidade do pavimento e a seguridade das persoas peóns. Trátase dunha intervención puntual que será corrixida para que a beirarrúa quede en condicións adecuadas. Sobre as filtracións e vivendas colindantes ao Parque de Cabildos. En relación ás filtracións de auga denunciadas polas vivendas colindantes ao Parque de Cabildos, este Concello quere informar de que xa se está a traballar sobre esta situación coa análise técnica correspondente co obxectivo de resolver o problema das filtracións detectadas e evitar que se reproduzan no futuro. Sobre as lousas no entorno do albergue. En relación coa existencia de pedras soltas na rúa Pescadería, compre sinalar que este equipo de goberno realiza de maneira continua actuacións de mantemento e reparación do pavimento en distintas rúas de Betanzos, en función das necesidades detectadas. No caso concreto desta zona, está previsto proceder á súa reparación a través dunha empresa especializada co fin de garantir a seguridade tanto das persoas peóns como dos vehículos. Respecto a un punto de luz en Castro Pontellas. En relación co punto de luz público afectado pola maleza na parroquia de Castro, é importante lembrar que os traballos de limpeza e desbroce son continuos neste concello, realizados tanto por empresas especializadas como por persoal municipal. Compre tamén subliñar que en moitas ocasións estas situacións están relacionadas co deficiente mantemento de fincas e parcelas privadas por parte dos seus propietarios, unha cuestión que non sempre allea a aparición de problemas deste tipo, maila que dende este Concello se actúa para garantir a seguridade e o correcto funcionamento dos servizos públicos. Respecto ás augas nos pasos de peóns elevados. En relación coa acumulación de agua en algúns pasos de peóns elevados, compre indicar que estas infraestructuras contan con sistema de desaugado, aínda que pode producirse de maneira puntual algún atasco, especialmente tras episodios de choiva intensa. Esta circunstancia será analizada en coordinación coa empresa que executou a obra, co obxectivo de adoptar as correccións necesarias se fose preciso. Sobre a instalación dunha sinal luminosa na zona da Madalena. En relación coa proposta de instalación dunha sinal luminosa de aviso na Glorieta da Madalena, este Concello trasladará a solicitude ao Ministerio de Transportes para que estude a viabilidade da medida e valores e procede a adopción das decisións oportunas ao tratarse dunha infraestructura da súa competencia. Sobre a rúa Imprenta Villuendas. A obra da rúa Imprenta Villuendas non foi correctamente executada pola empresa xudicataria, incumprindo os criterios técnicos do proxecto e xerando problemas tanto na praza como nas especies arbóreas. Por este motivo, ordenouse o levantamento do pavimento para repoñelo conforme as especificacións técnicas establecidas. Respecto á zona verde do pasatempo do Malecón e a Ponte Nova. O Goberno local efectuará os mantementos necesarios nesta zona en función dos recursos municipais, tal e como ven facendo no resto do municipio. Nada máis. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Primero y único. En los últimos días hemos recibido una comunicación formal por parte de la delegación deportiva portuguesa que participó en el primer trofeo Kickboxing de Betanzos, en la que denuncian diversas irregularidades organizativas durante el desarrollo del evento. Según esta comunicación, se produjeron diferencias relevantes en la organización, falta de condiciones básicas para los deportistas, decisiones improvisadas que afectaron especialmente a menores y situaciones que generaron malestar entre las delegaciones participantes. Asimismo, se hace referencia a la existencia de audios y mensajes con expresiones ofensivas y de carácter intimidatorio por parte de una persona vinculada al evento. Por todo ello, en este pleno formulamos las siguientes preguntas. ¿Tiene el Concello conocimiento de los incidentes denunciados relacionados con la organización del primer trofeo de kickboxing de Betanzos? ¿Ha recibido el Concello documentación, audios o comunicaciones relacionadas con estos hechos y, en su caso, tiene previsto analizarlos y tomar decisiones? Nada más. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Rogos e preguntas do Bloque Nacionalista Galego ao pleno de 22 de decembro do 2025. Unha vez máis, a veciñanza volve a mosarnos o seu malestar pola cuestión do aparcadoiro da mobilidade peonil. Nestas semanas, o núcleo urbano énchese de persoas que queren visitar a cidade ou facer compras de Nadal. Como ven sendo habitual, as prazas principais aparecen ateigadas de vehículos que dificultan, en vez de imposibilitan, a mobilidade dos peóns.
Referímonos ás prazas da Constitución, de Fernán Pérez de Andrade e dos irmáns García Naveira, en que as motocicletas impiden o desfrute deste espazo para as persoas. Pode o Goberno local aplicar as ordenanzas en vigor que fan referencia ao tráfico e á mobilidade e permitir que as betanceiras e betanceiros, así como quen nos visita, desfrutemos destes espazos pensados para as persoas? Segunda, a veciñanza de Xanrozo solicítanos que desenvolvamos unha limpeza integral e unha sinalización adecuada da fonte do lavadoiro de Roque, que presenta moi malas condicións e onde a fonte perdeu o manancial. Esta fonte situase ao pé do Camiño de Santiago, mais a ausencia de sinalización fai que as peregrinas pasen ao seu lado e non sexan conscientes da súa existencia, pedíndolle á veciñanza auga. Pode o Goberno local mellorar esta fonte e o seu lavadoiro? E na mesma liña, facemos extensible esta solicitude ao conxunto das fontes e lavadoiros de Betanzos, que forman parte do noso patrimonio que se encontra nun estado moi mellorável. Terceira, as veciñas e veciños do barrio Remedios alértanos do estado de 2 muros desta zona. En primeiro lugar, a parede que linda co camiño do Refoxo ameaza con caerse e móvese cun simple empurrón, podendo chegar a causar un problema de seguridade. Tamén nesa zona, un dos balaústres do camiño dos Remedios presenta un estado moi perigoso ao ser visible que está bombado. Pode o Goberno local amañar estas dúas cuestións e instar os propietarios a que así o faga? Cuarta, xa en plenos pasados temos alertado a problemática da rede de saneamento na zona de Casas Novas e no Tarreo, en Infesta. Nestas semanas, a zona volveu registrar atoamentos e as arquetas desbordáronse, expulsando augas fecais á vía. Reiteramos unha vez máis que a rede desta zona presenta unha problemática continuada, con atoamentos, malos olores e desbordamentos que fan necesaria unha limpeza profunda e unha mellora da rede. Pode o Goberno local desenvolver estes labores na rede de sumidoiros de Infesta? Quinta, durante as semanas pasadas, a ADIF estivo a realizar labores de limpeza e desbrozado nas inmediacións das 2 estacións de tren betanceiras, uns labores que foran pedidas en reiteradas ocasións nestas sesións plenarias e que agardamos que se realicen con maior asiduidade. Non obstante, non se efectuaron ningunhas actuacións nos edificios das estacións, que presentan unha imaxe moi negativa. As 2 estacións necesitan unha limpeza integral e un pintado exterior para eliminar as numerosas pintadas que presentan. Pode o Goberno local instar a ADIF para que desenvolva estas melloras nas estacións de Betanzos Cidade e Betanzos Infesta? Sexta, a veciñanza indicounos que o firme que rodea as inmediacións do PAC do Centro de Saúde de Betanzos está en malas condicións, ou estar levantado e presentar irregularidades que favorecen as caídas das usuarias. Pode o Goberno local mellorar o firme das inmediacións do PAC de Betanzos? Sétima, na liña de mellorar a transparencia do Concello de Betanzos, nesta legislatura creouse unha comisión de seguimento dos entes en que participa o Concello. Nesta comisión dáse conta das novidades sobre organizacións en que o Concello de Betanzos ten representación, como, por exemplo, o Consorcio das Mariñas. A mencionada comisión leva meses sen ser convocada e cremos que hai información que debe ser transmitida ao conxunto da corporación. Pode o Goberno local convocar esta comisión para o seguimento dos entes en que participa o Concello? E na mesma liña, o Consello Municipal da Cultura tamén leva meses sen se reunir, cando se tiñan acordado xuntanzas trimestrais do organismo. Pode o Goberno local convocar o Consello Municipal da Cultura? E, en último lugar, precisamente o Consello Municipal da Cultura foi o responsável da organización das actividades do ano Castelao que agora remata. Desde o BNG de Betanzos queremos transmitir os parabéns a todas as asociacións e persoas que participaron nestas actividades, animar a veciñanza de Betanzos a seguir enriquecendo as actividades que programa o tecido asociativo betanceiro e lembrar o Goberno local que remata o ano Castelao sen se levar a cabo unha das cuestións para nós máis importantes desta conmemoración, trasladar o busto de Castelao a un lugar público da nosa cidade. Lembremos que en Betanzos contamos cun busto de Castelao cedido polo Centro Betanzos de Bos Aires ao Concello co fin de ser colocado nunha praza ou rúa importante da cidade. Consideramos que se debe valorar localizalo nalgunha das nosas prazas en lugar de no Museo das Mariñas. Pode o equipo de goberno ter en conta esta petición e expoñer o busto de Castelao como así se acordou no Centro Betanzos de Bos Aires? Nada máis, moitas grazas e boas festas a todos e todas. Moitas grazas, voceira popular. Alcaldesa. Rogos e preguntas do Partido Popular de decembro de 2025. Primeiro, temos constancia de varias losetas rotas ou levantadas que poden supor un peligro para os viandantes. Unha delas na Porta da Vila, outra á altura do número 39 da Rúa Traviesa e todas as que se sitúan ao ancho da beirarrúa de entrada do aparcadoiro do edificio da Rúa Pintor Seijo Rubio número 8, onde está a oficina da Deputación. Poden proceder á súa reparación? Segundo, veciños e veciñas da zona das Cascas reclaman a reparación urxente da beirarrúa da esquina do Convento das Donas, xa que se encontra nun estado deplorable para circular con cadeiras de rodas ou carros de bebés e da compra, obrigándose a baixar a estrada para poder camiñar por esa zona. Vai permanecer nese estado ata que se rematen as obras de dito convento ou poderán acondicionalas canto antes?
Terceiro, na zona baixa da igrexa de Santa María, xusto a acabar as escaleiras do lateral, podemos atopar a pedra totalmente cuberta de verdín, o que supón un risco de caídas para os peóns. Poderán proceder a limpiar esa zona canto antes. Cuarto, nas pistas descubertas, os días de choiva ou xeada intensa, o remate do tellado provoca unha cascada continua de auga. Poderíase valorar a instalación dun canalón en condicións que levara a auga de dito tellado hacia un só punto para desahogar nun lugar adecuado. Quinto, hai uns días chegounos información dun evento que celebrou un clube deportivo no pabillón do CEIP Francisco Vales Villamarín. O curioso deste caso é que o clube cobrou entrada de acceso a dito evento, o cal nun local de xestión municipal non vemos lóxico tratándose dun evento privado. Teñen constancia deste feito e hai algunha xustificación para que o fixeran. Sexto, tras varios cortes de luz no casco, os veciños, veciñas e comerciantes mostráronnos o seu descontento. Poden explicarnos a que se deben estos cortes e se está previsto tomar as medidas oportunas para que non se repitan? Sétimo, nun pleno anterior recibimos as respostas aos rogos e preguntas de todos os grupos por escrito. Consideramos que resulta moito máis cómodo para todos, pois así temos constancia e non o repetimos en seguintes sesións plenarias. Poderían remitirnos as respostas por escrito en todos os meses. Nada máis, moitas gracias e felices festas a todos e todas. Pois moitas grazas. Moi boas festas a todas e a todos, a todas e todos os betanceiros e betanceiras, e o gallá, o ano 2026 veña cheo de saúde e sexa inmellorable para Betanzos, de corazón. Boa noite, levantamos a sesión ata o ano que ven.